Primeiro iso, os parabéns a todo o mundo, e quería engadir unha cousa, e é que agora, que che parece, Dalán, que o Comité Cidade de Emerxencia comece tamén a invertir un bocadiño das súas enerxías en ir pensando que vamos a facer, que alternativa lle vamos a dar a esas instalacións. En que queremos reconvertir os estanques que van a pasar de ser unha ameaza, penso que vamos a conseguir, que van deixar de ser unha ameaza para nós e que van a ter que ser reconvertidos en algo útil para a cidadanía. Así que penso que vamos a ter que empezar a engadirnos un punto na orden do día das nosas reunións para saber que o que imos a facer, que proxectos vamos a impulsar para que iso deixe xa de ser unha ameaza, xa digo, se convirta a algo positivo. E tamén vamos a empezar a pensar tamén mesmo neses postos de traballo que hai aí, porque eu penso que cando nós facemos esa loita non a facemos contra ninguén, facémola precisamente para salvar a vida, para salvar a ría, para defender a ilegalidade e loitar contra unha gran corrupción político-económica que estaba asentada na nosa comarca e agora eu penso que cada vez está un pouquiño máis longe de nós. Así que eu alegrarme con todo o mundo.